A xestión dos servizos e a satisfacción dos clientes son aspectos que os auditores valoran para outorgar as certificacións Lugo 2 e Lugo Sabe. Temos página web, aquí temos un díptico do hotel, donde detrás pon todos os datos. Neste hotel de Ribadeo levan 12 anos ocupándose de manter niveis altos de calidade. Eu creo que todo isto que sea mellorar en calidad, en imaxe, en que la vexa xente, que teñes un distintivo, que te superes un poquinho máis, eu creo que ahora nestes tempos de crisis é o mellor. Os controis levanse a cabo nun percorrido por todas as estancias do hotel. Esta semana os técnicos visitaron 6 establecementos da Mariña. O nivel, a verdade, é moi bo, a nivel de profesionalidade, de requisitos legais, a nivel de cara á atención ao cliente. Xunto ao selo Lugo 2, dirixido á hostaleiría, a Deputación ofrece ás firmas do sector agroalimentario da provincia a marca Lugo Sabe. Unha marca nova que te relaciona con Lugo, que engloba os produtos de aquí, entonces Lugo, pues, para determinada xente seguro que vende. Este sello lo que nos ha permitido es ganar confianza hacia el cliente, que nos vengan más turistas. Pues hemos introducido nuevos platos en las cartas con productos de aquí y bueno, que ha aumentado el consumo de productos gallegos y de Lugo, de la provincia. Para outorgar os distintivos, a institución provincial conta co financiamento nun 80% da Unión Europea.